Rematado o prazo de presentación de ofertas para a realización das obras de reordenación da Avenida do Malecón, foron un total de 21 as empresas que mostraron o seu interese en facerse con esta actuación, cun orzamento que ascende a case 1 millón de euros. O proxecto técnico elaborado polos propios servizos municipais ten como principal obxectivo darlle preferencia ao peón fronte ao vehículo, executando ademais un carril bici que una o xa existente no Paseo do Touro co do Paseo de Coroso, dando así continuidade ao mesmo ao longo de toda a fachada marítima do casco urbano. As obras contemplan ademais a demolición da actual terminal de autobuses e o palco de pedra, o redeseño da rotonda existente nas inmediacións, creando un único carril por sentido de circulación en toda a Avenida do Malecón. Tamén se procederá a reordenar o espazo de aparcamento existente no entorno do mercado municipal, situando aparcamentos en batería e unha ampla zona peonil. Por outra banda, tamén se sustituirá o actual pavimento da zona de xogos infantís do Parque García Ballón, moi deteriorado, por outro de caucho continuo. Esta actuación complementarase tamén coa que desenvolverá Portos de Galicia e que consistirá na remodelación da fachada marítima, neste caso na zona das Carolinas, por valor de medio millón de euros. O prazo de execución das obras é de 8 meses, polo que o Concello agarda que unha vez axudicada, a actuación poida estar rematada antes de finais de ano.